Bueno, temos a Roberto, como decía, e é desde esta perspectiva, Eloi e eu temos falado moito desto, do papel que tiñan os alcaldes nos pequenos concellos para mover ese concello, non? E con Roberto é un caso que non é porque este ele aquí, que non lle quero dar cobo, por suposto, pero creo que o merece de un pequeno concello que damos asombrados todos do que se pode facer e das iniciativas que ten este alcalde que son dignas de admiración e como pode poñer en valor cousas que decaeron e que ora volve a recuperar e cousas novedosas que non se daban no seu concello e que van para adiante, non? Entonces, dalle as gracias por vir, de verdad, e bueno, o que queiras xa. Bueno, pois boas tardes a todas e a todos e gracias por convidarme. 10º aniversario, nós tamén estamos de 10º aniversario no Concello de Ribeira de Piquín, levamos 10 anos ao frente do goberno, así que empezamos a camiñar xuntos. Hai algún alcaldesa ou alcalde aquí? Non. Entonces podo falar tranquilamente. A min puxeron os pelos de punta fai un momento cando vin a presentación de Chandrexa de Queixa. Puxeron os pelos de punta. Porque eu non sei se son os datos calcados, pero os kilómetros cadrados non coinciden, pero Ribeira de Piquín ten 43 núcleos, igual que Chandrexa de Queixa. Ribeira de Piquín ten un río que atravesa a mitade, con 2 serras, igual que a Chandrexa. Ribeira de Piquín ten sobre 1000 vacas no 2025 en 50 explotacións, igual que a Chandrexa. Ribeira de Piquín comparte o mesmo número de habitantes que tiña hai 10 anos. Eu estaba preocupado, pero bueno, ainda vou algo máis, porque a realidade ou o que vimos de presente que lle pasou ese concello ourensán este ano, pois pode pasarnos a calquera concello con características similares. A única diferencia é que nós temos 70 km cadrados, eles teñen 180, estamos falando de densidades distintas, estamos falando de que igual non está tan asfixiado o meu concello Ribeira de Piquín como pode estar Chandrexa en canto a que xa non hai continuidade ninguna de explotacións gandeiras e de agricultura. É certo que mantemos tamén algunha diferencia. O meu concello, por exemplo, ten unha visión ou tuvo unha visión moito máis forestal dende fai anos. Eso provocou que prácticamente o 80% do territorio do noso concello este forestado. E o abandono da actividade tanto agrícola como gandeira é evidente. Remontámonos xa a décadas atrás. Fronte a isto, pois nós tamén fixamos unha reflexión, igual que a Oliver, pechamos os ollos e tamén fixamos unha reflexión no ano 2011 xa, que foi cando nos xuntamos un grupo de xente para tratar de traballar dentro dunha administración local para revertir as situacións. E que pensa un alcalde ou unha alcaldesa cando ten que enfrontarse a unha situación de non reversión, é dicir, que non ves cal pode ser a salida para solucionar o despoboamento e o abandono de actividade. Que pode pensar? É difícil, é difícil. E de feito moitas veces a toalla tírase. Eu vino claro, ahora mesmo na exposición que fixeron dos lumes. Tírase a toalla, porque ves tan imposible como se pode plantear todo, tanto a nivel privado como a nivel público, que é difícil de combatir. Ainda así, tratas de reinventarte e de aproveitar as actividades que caracterizaron o teu concello dende sempre. E foi o que tratamos de facer. Cunha posición moi planificada, desde un punto de vista sinxelo, pero que fora efectivo, non tendo en conta criterios teóricos prácticamente nunca, porque queríamos algo que se desenvolvera no propio medio, con un punto de vista moi práctico, que fora algo que axudara a iniciativas privadas a iniciar e continuar, que fora algo que valera como exemplo ou espello de outras iniciativas noutros lugares, e foi cando desenvolvemos o proxecto no que estamos. É sinónimo que un concello que teña servicios cree poboación?
Non. Hai moitos concellos con moitos servicios e non teñen poboación. É dicir, é imprescindible ter servicios para que un concello teña poboación, pero entendo como non un único punto eses servicios para a búsqueda e a consecución de poboación, que é o gran obxectivo, a gran meta que temos moitas alcaldesas e alcaldes. E esa foi a base da nosa proposta. É dicir, dedicamos un esforzo nunha administración local a crear servicios en todos os núcleos, servicios pensando nos posibles problemas que podíamos ter, entre eles os lumes. Eu identificábame cas imaxes que hoxe aquí se proxectaron cando falamos dun plan de evacuación, por exemplo, da necesidade dun plan de evacuación, ou da necesidade de protexer os núcleos. Bueno, pois tomamos decisións dende a administración local para tratar de facer un sistema de abastecemento de agua que poidéramos utilizar en caso de necesidade para a protección de todos os núcleos e ter que evitar en canto posible as evacuacións para que a xente protexa eses núcleos. Vale. Son decisións a curto plazo e cun punto de vista a curto plazo que podemos plantexar dende a administración local. Pero hai outros proxectos que son imprescindibles plantear a un medio e longo plazo. E iso foi o que estamos facendo a través da Fundación Municipal que creamos, que é a Fundación Terreo. E a Fundación Terreo creámola no ano 2020. É certo que creamos unha fundación, non sabría tampouco se esta foi a opción máis correcta ou non, unha fundación ca que cometemos erros, ca que acertamos. Queríamos plantear un ente que nos permitira potenciar ou tratar de promover actividades económicas. O Concello como administración local non nos valía, pensamos nunha sociedade pública, pensamos nun sistema cooperativo, pero hai moitos concellos como Ribeira de Piquín no que xa é moi tarde para tratar de pensar en implantar, por exemplo, unha cooperativa, porque prácticamente non quedan produtores en canto á agricultura, os gandeiros teñen unha media de idade moi elevada, entonces entendemos que é imprescindible crear algo público, que teña unha dependencia pública e que sea o xerme de diversos proxectos. E aí foi donde iniciamos a actividade da Fundación Terreo. Creamos a Fundación Terreo no ano 2020, é unha fundación sin ánimo de lucro municipal, dependente únicamente do Concello de Ribeira de Piquín. As finalidades están marcadas nos seus estatutos e fundamentalmente o traballo desta fundación céntrase en tres eixos: na agricultura, na gandería e na acuicultura, que son tradicionalmente tres actividades que caracterizaron Ribeira de Piquín. Como vos comentaba, o noso concello está dividido polo río Eo á mitad. As troitas foron dende sempre un reclamo do noso concello, a pesca tamén, e tratamos de centrar a nosa actividade en tres eidos. O primeiro proxecto que desenvolvemos foi de acuicultura. Compramos unhas instalacións que estaban abandonadas, que levaban 10 anos pechadas, unha antiga piscifactoría. Nesa piscifactoría fixamos toda a tramitación administrativa para a súa posta en funcionamento. Foi unha piscifactoría que funcionou durante 15 anos, despois por unha riada que rompeu o seu azuz quedou abandonada. Eran 10 propietarios, había unha orden de demolición sobre unhas instalacións que nós entendemos que eran válidas e tratamos dentro do Concello de evitar esa demolición e poñer outra vez as instalacións en funcionamento. As conclusións son que sacamos todos os expedientes administrativos necesarios para a súa posta en funcionamento e puxémola en funcionamento de forma directa, xestionando directamente dentro da Fundación para a produción de troita arcoíris. Levamos xa máis de 2 anos comercializando troita arcoíris. A meta témola este ano en chegar ás 50 toneladas de produción de troita arcoíris. Producimos en 2 tamaños e venderemos, era a intención nosa tamén acercar a xente da contorna ás instalacións para facer unha venta directa ali e abastecer a todos os comercios da nosa contorna, facer unha venta directa na contorna nos distintos focos de consumo e restauración. E así estamos facendo. Traballamos con máis de 70 clientes e vendemos tamén
aos comedores do grupo Inditex, igual que a Carqueixa, compran nos troita a salmonada, prácticamente un tercio da produción da piscifactoría servímola aos comedores de Inditex, o resto repártese entre 70 clientes da contorna. Este primeiro proxecto serviunos na fundación para ser a base económica que nos daría opcións a sacar adiante proxectos de outro tipo. Un 80% da superficie de Ribeira de Piquín forestal, dixemos, un 20% de superficie agraria sin uso. Igual que nos pasa nos outros concellos, un 55% dos gandeiros de Ribeira de Piquín teñen 60 anos, non hai relevo, e tratábamos dende a Fundación, dende o público, de crear alternativas para zonas que foran, potencialmente productivas, pero que tuveran un desuso ou un desaproveitamento evidente. E así o fixemos co seguinte dos proxectos. Solicitamos un grupo operativo a través da Fundación da Asociación Intereo, que é unha asociación que temos os concellos da Reserva da Biosfera a que pertencemos, 7 concellos galegos e 7 asturianos, e tramitamos un grupo operativo para facer unha explotación de engorde de porco celta en 10 hectáreas dun monte de varas, do monte da comunidade de Mestre. Executamos unhas instalacións que se caracterizan por ser autónomas, tanto funcional como enerxéticamente. Temos un peche perimetral en 10 hectáreas de... Pasa para o seguinte. É o bon que ten ir ao meu xeito, que non tiro para a presentación. Pero, o orde cronolóxico foi este. Está mal a presentación. Fixemos un peche perimetral de 10 hectáreas no Monte de Mestre, e de aí saíron xa máis de 200 animais de porco celta que vendemos ás cárnicas da nosa contorna. Eliximos o porco celta porque é unha raza autóctona coa que nos gusta traballar e que ten unhas funcións que ben coñecedes en canto a limpeza de montes, e na actualidade estamos desenvolvendo outro proxecto complementario a este que o estamos executando nun núcleo que se chama Montefurado, unhas instalacións que visitamos fai pouco, é onde queremos ter 5 nais de porco celta para producir os leitóns que despois recriaremos nestas instalacións. Defendíamos este sistema, por qué? Porque pode ser unha alternativa para moitos propietarios que teñen superficies sin utilizar, porque non necesitan ter unha presencia física todos os días, é porque pode ser unha alternativa en canto á limpeza de faixas e prevención de incendios. Nos proxectos de gandería quedámonos con este, estamos ahora tratando de ampliar hacia a cría de porcos celtas, e en canto á agricultura, que é outra das patas que lle quixemos dar a esta fundación, centramos o noso esforzo en poñer en valor superficies que estaban abandonadas, e fixémolo no núcleo de Montefurado. Fixemos unha plantación de 2 hectáreas de kiwi, e polas condicións climatolóxicas que temos e polas ubicacións das parcelas parecíanos que podía ser un froito que aportara moito valor engadido a moitas zonas de Ribeira de Piquín. Fixemos esta plantación de modo experimental, complementamos a plantación cun sistema de rego que nos permite dotar unha superficie de 18 hectáreas de rega. Para dar algún dato, porque esta configuración que vedes aí é repetitiva ao longo de todo o noso concello, é un caso de minifundismo extremo. Estamos falando de máis de 300 parcelas en 18 hectáreas, estamos falando de máis de 60 propietarios, e con un problema engadido que supera os problemas que había fai 3 décadas. E é que hai 3 décadas esos 60 propietarios podían estar identificados, pero hoxe xa nin tan sequera podemos identificar eses 60 propietarios. Hai moitos casos con moitas parcelas de heredeiros que fai difícil a configuración de algo común ou de plantexar unha alternativa aos veciños que quedan. Aquí teño que ser crítico tamén, ou correspóndeme, porque sí que é certo que afrontar desde a administración local algo deste tipo e falar dunha reparcelación ou falar de instrumentos de xestión do territorio
para ser capaces de promovelos un concello é difícil. E temos un abandono evidente das administracións que debían facelo. E vémolo pois en reiteradas ocasións cando nos orzamentos dunha administración autonómica pois se dedican 20 millóns de euros de 800 que ten unha consellería a figuras de xestión do territorio como podría ser un polígono agroforestal, que é a figura que lle queríamos dar aquí e que estamos tratando de tramitar con medios propios e que nos parecía unha solución polo descoñecemento de moitos dos propietarios que había. Como non temos esa facilidade para poder configurar un polígono, o que fixemos foi alquileres directos a propietarios para tratar de sacar adiante igualmente algún dos proxectos. Fixemos alquileres directos, pagamos 500 euros de alquiler por hectárea, xa sei que é un importe elevado, pero é a única maneira de tratar de concienciar dende unha administración a necesidade de poñer a producir o terreo, mentras non se vexan resultados, e por eso puxamos ese valor elevado. Nas 10 hectáreas que temos alquiladas á comunidade de Montes, onde temos o Porco Celta, pagamos tamén 500 euros por hectárea de alquiler, é dicir, que pagamos 5.000 euros ao ano á comunidade de Montes todos os anos, e ao longo do noso concello identificamos máis zonas, igual que a de Montefurado, pois que llevemos potencial para a produción agrícola. Isto lévanos a facer diversas plantacións directamente dende a Fundación, de forma experimental. Fixemos plantacións de fava, fixemos plantacións de brócoli, de coliflor, de leituga este ano, tratando de sacar datos, non cun punto de vista meramente productivo, que tamén, ou de xerar emprego, que tamén, pero sí tratando de ver os diferentes resultados dos diferentes cultivos nun territorio no que podemos chegar a sumar máis de 100 hectáreas en situacións similares, desaproveitadas, en abandono, en zonas moi productivas, á beira do río. O que queremos plantexar dende a Fundación, e iso tuvémolo claro desde un principio, é que queremos ser o órgano que aporte información a iniciativas privadas. Información e acompañamento e asesoramento. Dende a propia plantación, pasando pola transformación nun futuro e pasando pola comercialización nun futuro e xa no presente. E esas conclusións que saquemos dos cultivos que experimentemos no chan que temos disponible, pois ser capaces de documentalas e ser capaces de trasladar a calquera veciña ou veciño ou a calquera persoa que queira ir á Ribeira de Piquín ou que teña unha hectárea de terreo disponible, cales son as opcións que ten, cales son os custos aproximados de desenvolver un proxecto e cales son as rentabilidades e os prazos que pode ter ese cultivo. É unha liada. É unha liada bastante grande e é certo que nós estamos na obriga de facelo. É certo que tratamos de defender os proxectos que facemos cunha viabilidade económica que os defenda, porque víamos isto totalmente inviable se convertimos unha fundación en algo dependente dunha administración que lle está inxectando fondos. Entón, a defensa que temos, e podemos demostrala, é que hai proxectos que teñen viabilidade económica, aunque nos parezca que non, aunque sean Ribeira de Piquín ou aunque sean Chandresa de Queixa. A viabilidade económica temos que defendela e temos que tamén nos encargarnos de defendela. E se somos capaces de demostrar con números que unha hectárea de kiwi pois vai xerar 10.000 euros de beneficio nun ano e que unha hectárea de eucalipto vai xerar 1.000 euros de beneficio ano, pois igual somos capaces de convencer a veciñas e veciños nosos de que os tiros van por outro lado. E esa é a nosa proposta. Evidentemente é unha proposta pública que tratamos que desembarque de algún modo en iniciativas privadas e sobre a que estamos traballando con moito entusiasmo e con poucos medios. Non sei que me saltei. Sí, bueno, ese é un resumo dos cultivos que tratamos de facer
Eu digo moitas veces que non é necesario inventar nada. Hai pouco que inventar, porque cultivouse en prácticamente todos os concellos de Galicia e sempre. Incido tamén moito na importancia dos tempos, porque é imprescindible ser rápidos dende o público. Porque canto máis nos desplacemos no tempo, menos queda a quen preguntar, e hai moito que preguntar. E moitos experimentos dos que estamos facendo non serían necesarios se anduvéramos a tempo ou se isto se fixera hai 20 anos. A quen queremos dirixir o proxecto ao que estamos facendo? Bueno, pois fundamentalmente, eu creo que teñen unha integración máis rápida en proxectos deste tipo, persoas que proceden do rural, aqueles que nos criamos no rural entendemos moito mellor como podemos chegar a sacarlle proveito aos recursos que temos e de que forma e como darlle un aporte económico a algo que non lle estamos sacando, e esa é a nosa principal proposta. Si que é certo que xa non queda tanta oferta dos que nacemos no rural, entón está ben abrirse a outras iniciativas como a que comentou Román e como a que nós tamén colaboramos de novos migrantes que cheguen para tratar de revertir a situación de abandono de moitas das actividades. En cómputos xerais, quixemos darlle tamén, e así o establecemos nos estatutos da Fundación, pois unha parte moi social e de colaboración ca administración local. Iso lévanos a desenvolver ou poder apostar por outros proxectos que dan un servicio, que xa non é tanto pois tratar de que sexa un espello no que se poida mirar nadie, senón dar un servicio. Eso levounos pois a alquilar unha gasolinera que tamén levaba abandonada 10 anos a través da que estamos dando un servicio en Ribeira de Piquín. A finalidade non é lucrarnos de nada, nin a finalidade é que se monte outra gasolinera privada en Ribeira de Piquín e ser o espello de nadie. Non, tratamos de dar un servicio que non tiñamos e esa tamén é outra das finalidades da fundación municipal que temos. A gasolinera abrímola o 4 de agosto, leva 2 meses, estamos moi satisfeitos co que fixemos, pero evidentemente non é a nosa función como fundación, é dicir, gustaríanos que houbera iniciativas privadas ás que poder soltar estes proxectos, e esa é a gran pelexa. Hai moitos concellos que estemos o maior problema que nos atopamos calquera concello como Ribeira de Piquín é que non hai iniciativa privada que queira acercarse a nós, aunque sexa viable económicamente, aunque sexa viable, e esa é a gran problemática que temos. Entón a nosa filosofía é ser espello de outras iniciativas privadas nos proxectos que entendemos que pode desenvolver a xente porque ten territorio onde facelo e prestar servicios. A través de, comentar tamén que a través do Concello estamos tratando de aproveitar as antigas escolas unitarias que están repartidas por todo o territorio, que contamos con 43 núcleos, prácticamente había unha escola unitaria por cada núcleo. Estamos tratando de rehabilitalas para vivendas. Na planta superior facemos vivenda, na planta inferior un local social. Sabemos todos das dificultades, a pesar de ter moita vivenda baleira, moitos casos non está disponible porque están abandonadas, outros casos de herdeiros, problemas de que nadie quere alquilar unha vivenda. Non queríamos que a vivenda neste proxecto de largo plazo fora unha disculpa. Estamos adecuando vivendas nas escolas unitarias para ofertar a aquelas persoas que inicien proxectos ou que se veñan traballar aos postos que xeramos na fundación municipal. Neles xa colaboramos coa ONG Rescate, que desenvolveu o seu proxecto, e estas escolas estuveronas utilizando eles para o proxecto de inmigrantes que desenvolveron no noso concello. Entendemos que complementa tamén unha necesidade que pode xurdir para outros proxectos. Estamos traballando en 2 proxectos que tramitamos do Ministerio de Transición para facer un centro de asesoramento
para novos entrantes e para novas propostas que podan xurdir no territorio. Creo que todos sabemos ao que nos referimos en cando falamos de asesoramento. Eu aí tamén son moi crítico de cales son os asesoramentos que hoxe se fan sobre os proxectos, porque moitas veces alguén que ten unha iniciativa dalle para adiante, arríscase, e esas entidades de aconsellamento que nos obligan a ter son en moito caso xestorías ou asesorías burocráticas, pero cando tes un problema no proxecto que desempeñas ou que desenvolves, non tes un perfil técnico que te asesore para saber se o estás facendo ben ou mal, nin tes alguén que te asesore á hora de comercializar, nin tes alguén que te asesore á hora de compartir os teus coñecementos co resto de xente. O que tratamos de facer é un centro no que calquera poidera ir para asesorarse nos proxectos que ten e ser capaces de documentar o que facemos e trasladalo ás iniciativas privadas. Por onde circula o futuro? Pois o futuro, eu son o primeiro que me planteo que facemos ou hacia onde, porque non hai nada que se lle parezca ao que estamos facendo. E actuamos con moita transparencia, con moita seriedade e con moita responsabilidade. Non sei se estamos no certo ou non, si que é verdade que hasta aquí chegamos e fomos capaces de aproveitar infraestructuras que estaban construídas no noso territorio, é dicir, esquivamos o máximo tratar de invertir fondos públicos para facer novas construcións, estamos aproveitando infraestructuras abandonadas, tratamos de cometer os erros necesarios para que iniciativas privadas non os cometan, agora mesmo trataremos de documentar eses erros que cometemos e queremos seguir medrando, e queremos seguir xerando oportunidades para a xente que se acerca a nós. Na actualidade temos feito un proxecto bastante importante de 4,5 millóns de euros para a construcción de outra planta de produción de troita. Estamos centrados agora mesmo nese proxecto. Para nós sería imprescindible executalo, porque vou ser claro, a acuicultura está sendo a base económica da Fundación Municipal. E o que queremos é precisamente o marxe que nos den os proxectos que nos dan beneficios, invertilos nun fondo agrícola e gandeiro, que é o que queremos, potenciar os proxectos agrícolas e gandeiros no noso territorio. Así que queremos a largo plazo facer esta nova planta de produción de troita, chegar ata as 100 hectáreas de produción agrícola en Ribeira de Piquín, e oxalá que dentro de 10 anos, nese 20 aniversario, podamos estar contando aquí como nos foi para tratar deste escalón público trasladalo ás iniciativas privadas. Non sei se me queda... Bueno, as conclusións eu creo que vos las fun contando todas. Gustaríame tamén pedirvos que forades críticos, moitas veces 40 ou 50 cabezas ven moito máis os problemas que podemos ver os que estamos metidos no lío. Eu tratei de contarvos a realidade, o bon e o malo, pero agora neste turno que podemos intercambiar, gustaríame tamén que forades críticos co que acabo de contar. Moitas gracias.